Queres queixo, queres pan, se o queres non o negues, que as mulleres cho darán. Bon, querida Uxía, querido Pedro, que tal? Estamos aquí no Museo do Mar de San Cibrao, cheos de barcos e de artefactos de marinería, de navegación, cerca da túa terra. E, bueno, isto dos barcos foi un dos medios nos que o acordeón, do que falamos aquí, pois chegou a estas terras e outras terras da Galicia, unha vía das entradas, pois as zonas marítimas de Galicia, en algún sitio ou noutro, sempre con tocadores do acordeón. Eu quería preguntarche, ou falar contigo, de como foi a túa vivencia e o celme de ese grupo que é Marfur, que a moitos nos abreu a maneira de entender a música popular na actualidade con outro estilo, con outra estética, como foi a tua relación co acordeón e coa acordeonista, porque creo que eso foi un pouco, bueno, pois a maneira na que naceu ese proxecto que tantas alegrías nos dou e vos dou a vos. Pois eu, antes do 2000, digo esta data porque é unha data de transición, non? De umbral para min. Antes do 2000 eu estaba con Ramón Piñeiro en busca e captura de acordeonistas en Galicia, tanto nesta zona como, bueno, pues como en outras partes de Galicia. Foi ali onde atopamos a Pazos tamén, na zona da Costa da Morte, e logo eu coñecín por Chouteira a Pedro e a Pablo en Madrid, non? Sí. E, bueno, fomos falando co tempo e eles tiñan pensado virse para Galiza. Tamén, nesa data foi cando se abriu a posibilidade de montar un conservatorio de música tradicional e folk en Lalín, e fixemos o primeiro proxecto, Ramón Piñeiro, Xosé Luís do Pico e eu, pois nunha semana que nos centramos nunha casa para redactar o que sería unha posible proposta de proxecto curricular de centro. E tiñamos entre os profesores top para introducir o diatónico a Pedro Pascual, pero ainda non faláramos con el, porque tampouco sabíamos de que diñeiro dispoñíamos, non? Entón, ao final, cando empezou o proxecto do conservatorio, entraron unha serie de profesores, pero non puido entrar no primeiro e segundo ano o Pedro, non? O primeiro, sí. O primeiro, que fora cando fixéramos... Por eso que falábamos antes, cando viñamos para aquí, que fai 20 anos xusto deso. Claro. O sea, cúmplense este mes 20 anos de que eu levo impartindo aulas. E entón, unha vez que nos conocimos, pois aí, en Lalín, pois aí xa comezamos a falar. Eu estaba tamén querendo deixar Chouteira para facer outro tipo de cancións, e aí nos encontramos un pouco con ese mundo das orquestinas, de ir hacia outra estética da música galega, co que Pedro e Pablo viñan e co que eu viña das esencias musicales da Mariña, non? E aí nos entroncamos e o primeiro concerto fixemos os tres en Burela, creo, non? Ou en Lalín, non me acordo. Non sei cal foi primeiro, pero acordame o de Burela perfectamente. E outro en Lalín, a trío, sí. E logo xa buscamos un acordeo, un guitarrista, pero sí, foi por aí. E a sensación esa do diatónico na túa voz, no teu corpo, con ese músico, porque fostes vos os que empezades a armonizar, a buscar o estilo melódico, a buscar o... Que pasou aí? Hubo unha atracción aí, non? Entre vos dous en particular. Sí, eu teño que... Mellor nunca yo dixen, pero nunca é tarde. Quero decir, a mí me resulta moi fascinante cantar co diatónico e con Pedro, porque é como unha búsqueda, non? Non é que xa sei que temos os acordes pactados e as melodías pactadas, pero hai como unha dinámica, non? E ademais que o acordeón diatónico é como unha zanfona con fol, sinto esa historia, non? Tamén
tamén me gusta moitísimo cantar coa zanfona, non? E coa zanfona e co diatónico pareceme que son dous instrumentos de madeira que envolven a voz, non? E como eu tamén teño uns graves, que teño uns graves grandes. O teu rexistro, sí. Claro, pois síntome moi cómoda. A máis, viñas dunha etapa de cantar en unha tesitura moito máis... Claro, viña de outra etapa e o que aprendín armónicamente en Marful, pois eu agora no meu proxecto máis en solitario, porque o que te decía, con 50 anos firmo o meu primeiro disco, despois de facer o mellor 12 e colaboracións e tal, pois aprendi moitísimo do tema armónico con Marful e con Pedro concretamente. Si, bueno, eu sempre sentín en vos aí foi un alumno de Pedro e alumno teu, e serei toda a vida aprendiz, pero sempre sentín que aí se abriran moitas portas polo repertorio, polo vosso estilo e pola maneira que hubo de entender ese recitado, esa voz, esas letras novas con esa elasticidade. Ti dis no libro que parece que a veces hai un mongol facendo canto bifónico aí dentro do acordeón, dis no prólogo do... Sí, é que o diatónico a mí parece que ten moitas personalidades, é como un instrumento con moitas personas dentro, non? Como unha cousa así. Pero é interesante esta historia ahora que acabades de sacar en canto a que o acordeón diatónico nun 80-90% convive casi exclusivamente con repertorio instrumental, é dicir, é verdade que o instrumento permite unha independencia bastante máis que outros instrumentos, porque ten esa armonía que estás dicindo, non? E iso fixo que moitos acordeonistas viviran a súa vida sós, pero no momento en que empezas a traballar cunha voz, que foi o que me pasou a mí contigo, con Marful, empezas a entender o instrumento de unha maneira totalmente distinta, non? E iso é moi importante. E a razón tamén pola cual no cancioneiro, no de botóns, basicamente o repertorio é instrumental, pero sí que quixemos, por suposto, atender ao repertorio cantado. E este verse, este rolín que vamos a tocar contigo, é unha desas melodías que arranxou Carlos esta peza, que é moi sinxela, pero moi bonito, o arranxo moi tenro, non? É unha música que aprendimos dos cancioneiros de Eduardo C. Schubert, creo que este é do ano 83, pero antes estábamos comentando que xa coñecías, non? Sí, eu conocía esta música do Cancioneiro das Terras do Tamarela de Rico Berea. E non sei, foi unha nana coa que me din, e cando recibín a vosa nana dixen, vaya, pois que causalidade, non? Si, é unha nana que conocía e que entendín tamén que debera cambiar as coplas, non? Porque dentro da música tradicional si ou si houve sempre alguén que inventou cousas, que compuxo e que era un autor, e eso parece que nos olvidamos, como se caíra do feo. Eso pasa moito, no, é que isto o escribeu, o sea, hubo unha persona que inventou, claro. E en eso habemos de seguir, en eso intentamos. Claro, e tamén para min foi importante o de transformar a nana, porque case din un curso de nanas durante moito tempo, que tiña que ver tamén con non só coas cancións, sino co modo de cantar as cancións e a utilidade do que é a música popular. Neste caso, a función da nana é dormir a alguén. Ten que ir por esa línea. E normalmente nas cancións de nana sempre se fai unha atacada ao pai, porque o pai non estaba, porque foi un moiño, porque non volveu, porque... Bom, entón aquí, digamos que falei un pouco da dozura do teu pai para lembrar que o pai actualmente, ou afortunadamente en todas as partes do mundo, está presente na infancia e no bebé, non? Entón, a mí gustoume moito que me plantexedes este reto. Bueno, pedirche unha letra aquí foi unha comodidade, porque sabíamos que iba a haber algo dicir, olla, este punto de partida, tira pa onde queiras. Claro, tamén isto que falábamos antes con Marful e con Pedro, tamén unha das cousas, eu creo que fixo que funcionara o noso dúo, é que ele estaba moi pendente do que decía.
do que eu decía. Entón, eso lévate, eu creo, como músico, a ter outros recursos, non só melódicos e armónicos, sino tes outros recursos imaginativos, fantasiosos, para saber por onde te leva o verso. Creo que vos, como músicos, sabedes que todo está inventado, que repetimos formas, que estamos nun auténtico collage, nunha auténtica pangea, pero últimamente penso que a maneira de sentir e transmitir un verso, tanto armónico como melódico, como emitido da voz, podría ser o único original que pode ter cada un. Porque cando un verso se faise un sentimento e un pensamento. Entón, iso hai que transmitirlo de alguma maneira. Se non vas ao cerne de aí, creo que nos perdemos cousas. E en Marful, pois, vía que ele estaba moi pendente mesmo, bueno, estamos falando de Pedro como acordeonista, pero tamén produtor musical, non? Entón, nas nosas grabacións, que eu sufría moitísimo, sufría moitísimo, porque a mí non me gusta moito o estudio, pero eu vía que ele estaba moi pendente de como eu pronunciaba cada sílaba e cada palabra. Sí, bueno, eu creo que os universos sonoros que arrouparon en Marful a esas letras de autora 100%, impersoais en moitos casos, e foron moi acertados, creo que arrouparon moi ben esos textos, claro. E falando de que antes fixeches alusión a perderse cousas, como desde esta música funcional que ten a función, como decías, de dormir unha crianza nun berzo, que en Galicia era fundamental este tipo de melodías, porque todas as melodías tiñan unha función, ou tiñan unha conexión coa festa ou unha función, non? Traballo, dormir as crianzas. Como tú consideras que temos que enfocar hoxe en día, por exemplo, a pérdida, non? De que as crianzas lles cantamos menos. A nos constanos que no teu papel de crianza da tua filla a música foi e sigue sendo, e seguirá, imagino, un pilar fundamental, non? E como hoxe en día os pais e as nais delegan máis na tecnoloxía esta responsabilidade que neles mesmos, non? Con algo que nos recollimos deste cancionero do Rocesúa dun xeito natural, como era antes, que era a transmisión oral, que era de xeración en xeración, pero como hoxe se lle vira un pouco as costas a isto, e como tú crees que debemos reivindicar este tipo de repertorio funcional e, en concreto, o que ten que ver coa berce, ou coas nanas? Claro, o de deixar de cantar polos camiños, deixar de cantar nas festas das casas, as jam sessions que surxen, non as que están organizadas. Iso eu creo que moitas veces é a maxia da que ando buscando, porque xa non existe esa maneira de expresarse musicalmente nin na esfollada, que xa non hai esfollada, nin na recollida do... Sí, pero as crianzas siguen vindo ao mundo, e hai que dormilas, non? Sí, as crianzas siguen vindo ao mundo e hai que dormilas, e eu creo que aí ainda se mantén. A nai e o pai, eu creo que eso ainda se mantén, ou lle dan ao play. Non sei, pero sí que vexo fundamental cantarlle desde que o tes no ventre, para que escuite a tua voz sentimentalmente. Porque cando estás cantando non só vai unha información de conceptos, vai unha información de sentimentos e da maneira de respirar. Casi que lle que estás tamén enseñando a respirar. E o que escoita de fora, a outro ou a outra, o que sei, no seu sitio, tamén é o mesmo. Eu daqueles anos que din as aulas sí que enfatizaba en este punto, pero eu creo que é do pouco que pode quedar de música tradicional cotidiana, porque o resto está todo organizado, mesmo os cantos de taberna. Entón, aí sí que aí volvo a repetir, a mí me preocupa eso, porque son moi amadora do que sucede nos espacios, como o espacio se vive, como vivimos sonoramente e móvilmente nos espacios que habitamos, non?
E claro, está todo en gestión cultural. Aí o Aí o deixo. Bueno, podemos animarnos a botar esa peza, non? Creo. A ver a quen temos aí para rolar. Temos para dormir uns osos de barea. A rolar, queres queixo, queres pan. Se o queres non o negues, que as mulleres cho darán. A rolar, queres queixo, queres pan. A rolar, queres queixo, queres pan. Se o queres sabe a beixo, a doçura do teu bem. A rolar, queres queixo, queres pan. A rolar, queres queixo, queres pan. Se o queres ben no aveiro, que no pedir non se fai mal. A rolar, queres queixo, queres pan.